Benvidas. Sí. Porque dixen ya filla, ¿se lo digo o no se lo digo? Y se lo dije. Así nada. Mira qué bonito. ¿No? Ten casi os escudos, feito todo en encaixe, o sea, ca corona borbónica e as... Canto tempo? Me dou a coñecer porque non hai que ir a estudiar a Holanda, diseño de encaixes. E tú xa ves, de Santiago en encaixe. Eu que fago cando vou polo mundo, aparte de enseñar, porque son profe da Xunta da Migración e me envía por ellas... As escolas abertas estas, non? Sí, pero tamén eles un ano. Entonces, fíjate que amoso poden facer puntillas. E, por exemplo, a capilla Roxo Santiago a Padrón, que veu a Padrón. Pero non tiña vela, decían que non tiña vela, Moi bonito. Esta é... Sí. Está posta... Mira, no, vas a... Precioso este. Pórtico, joder, que moito traballo, Hai Galicia, e eu sempre diseño sobre a terra. Veu unha contemporánea, pero esta é a que máis... Esta colección foi finalista en Antón Fraguas. Tuvo a Diputación de Coruña, expoñendo por... Bueno, aparte de ser profesora, diseñadora... Precioso. E a xente pensa, hai que nos encaixe